Bueno, bons días a todas e todos. É un placer presentar as experiencias de dous centros educativos que desenvolven proxectos de lectura innovadores e inclusivos desde as súas bibliotecas escolares. En representación do CEIP Illas Cíes, acompáñanos Isabel Novo Pérez e da Escola de Educación Infantil de Barrio Novo. Contamos con Lara Fernández Pérez e Alba Precedo Arnoso. Son mestras apaixonadas, comprometidas co fomento da lectura e o vínculo entre a escola e as familias. Os seus proxectos de lectura están deseñados para integrar a toda a comunidade educativa e especialmente para implicar as familias na formación lectora dos seus fillos e fillas. Lograron fortalecer a relación entre a escola e as familias mediante actividades na biblioteca dirixidas a estas, a creación de espacios e seccións específicas para nais e pais e a organización de actividades na que os familiares participan activamente na lectura e na procura de información. Estou segura de que as súas experiencias serán unha gran fonte de inspiración para todas e todos nós. Solo me queda agradecer sinceramente que compartan o seu valioso traballo connosco. Pasolle xa a palabra a Isabel e a ver que te coloco a presentación. Ben, bo día. O CEIP Illas Cíes é un centro de educación infantil e primaria no centro de Vigo, no barrio de Coia, de infantil e primaria dunha soa liña. Pensamos que o programa de lectura, cando vimos vai 2 anos a convocatoria do programa de lectura e familias, pensamos que estaba feito para nós porque tiñamos unha forma, conseguíamos así unha forma, levábamos tempo pensando como integrar mellor as familias no centro, que chegáramos as familias e o profesorado a falar o mesmo idioma, verdad? De ir todos na mesma dirección. Este programa deunos as ferramentas, os recursos, as ideas, os tempos para poñelo en marcha. Proporcionounos este programa a facilidade para o desenvolvemento da competencia lectora, pero tamén sabendo que non podíamos pasar de 0 a 100 nuns meses. Entón, plantexámonos como primeiro o obxectivo do primeiro curso no que participamos neste programa facer como un pozo, un caldo de cultivo, un fondo de confianza, de punto de encontro, no que as familias se sentiran cómodas e a partir de aí ir presentando actividades cada vez máis comprometidas ca lectura e ca escritura. Tamén sempre tendo presente que para nós a biblioteca e os recursos que temos son para compensar posibles desigualdades sociais. O barrio de Coia, co populoso que é e ca vida que ten, non ten bibliotecas públicas. A biblioteca pública está no centro de Vigo e a outra está na outra punta de Vigo, verdad? Entón, nós tamén pensamos que abrir a biblioteca, aparte de polas tardes, para ofrecer obradoiros, charlas, contacontos, os sábados pola mañá, ou os días que quedemos hasta as 7 da tarde, parécenos tamén un factor de compensación social, porque é acercar o mundo das bibliotecas e todos os recursos das bibliotecas a un barrio no que non hai biblioteca pública. Tamén era o punto para compartir coas familias intereses e inquedanzas educativas. Andamos todos a correr, con moitísimas cousas, falamos cas familias nas titorías, todo moi rápido e en cambio estes encontros, obradoiros facilítannos convivir, participar, pasar tempo coas familias e xa vemos que non todo é así, moitos prexuicios que temos con certas nas dúas direccións dilúense, o sea, compartes un obradoiro, 2, 3, 4 obradoiros e xa te ven de outra forma, nos vemos as familias de outras formas e os nenos e as nenas, que é o máis importante, porque todo isto
sempre se fai para os nenos e as nenas, é que ven as súas familias e as súas profes traballando xuntas, colaborando xuntas, e ven que perciben na súa cabeza que vamos todos na mesma dirección, non? Como nos organizamos? Ben, é un centro pequeno dunha sola liña, entonces eu busquei hai unha ventaxa e é que todas as familias pertencen á AMPA, que isto non ocorre en todos os coles. Se non fora así, eu houbera escollido a unha familia que non fora da AMPA, para que todas as familias se sentiran integradas, porque a vida real nos dice, verdad, que moitas veces hai cousiñas nos coles entre as familias tamén, non? Pero, bueno, neste caso, todas as familias pertencen á AMPA, entonces, dentro da AMPA, unha mamá, falamos, e ela é a coordinadora das familias para o programa de lectura e familias. Reunímonos todos os mércores, a ver, todos, ás 9:30, e sentámonos, falamos e organizamos. De que falamos? Pois de temas de interese para as familias, porque eles teñen grupos de WhatsApp de difusión, é unha forma moi fácil de chegar ás familias que nós non chegamos para saber que temas lle preocupan ás familias, sobre que temas queren formarse, a través das enquisas que les fan por WhatsApp, buscamos, contactamos cos posibles relatores, dividímonos o traballo. Pois eu contacto cos relatores que máis relacionados ca educación e ela pois cos temas de máis interese, vámonos repartindo o traballo. E organizamos pois o calendario, datas e os recursos que precisamos para levar a cabo as actividades. E despois o que facemos desde o centro é comunicar a toda a comunidade educativa por avalar. Utilizamos o avalar para darlle visibilidade a todas as actividades, para que lle cheguen a todas as familias, que tamén lle chegan por WhatsApp, pero bueno, é como darlle máis institucionalidade, non? De que parte do centro, de que é o centro, non só unha profe, dúas profes, sino que é o centro. Entonces, tipos de eventos, non? Decidimos que viría ben ter formación para nais, pais e profesorado, solo para nais, pais, profesorado, non para os nenos e as nenas. Despois, outras actividades de formación para toda a familia, é dicir, a formación a reciben tanto os adultos como as pequenas e os pequenos. E despois hai obradoiros para toda a familia. Os obradoiros é pois que o típico, ahora xa vos vou poñer varios exemplos. Aí non é recibir formación, sino que é convivir, disfrutar, facer algo, pero xa dun xeito máis relaxado. E por último, os contacontos, que, verdad, en todos os colexios facemos contacontos, pero bueno, así o tiñamos máis organizado. Contacontos que contan as familias. Mais ou menos temos 2 ao mes. Arrancamos, costounos. Ben, formación para nais, pais e profesorado. Aquí teño uns exemplos para que vexades o equilibrio que hai que buscar, no? Entre os temas que lle preocupan as familias e os temas que queremos incorporarnos como centro educativo. Entonces, seguridade na rede, pois é un tema, verdad, que as familias lles preocupa moitísimo. Trouxemos a unha persoa experta en seguridade na rede e foi moi práctica porque lles ensinou cousas que damos por sentadas nós, que saben as familias como é o control parental e que realmente non sabían facelo. Control parental, como ver as buscas en Google, as horas que estaban nos xogos, tipos de xogos, que uns son online e outros non. Foi unha información moi básica, pero moi necesaria. Outra cousa que lle preocupa ás familias, a disciplina, bueno, aquí invitamos a unha especialista en disciplina positiva para familias, porque o dos límites, non? Non sabémolo en clase, pero ás familias tamén lles pasa o mesmo en casa. Entonces, tuvemos unha charla sobre disciplina positiva. E aquí incorporámonos
selección de lecturas, sopesando lecturas. Que se me foi para acá. Vale. Bueno, invitamos a Aurora Ramilo. Vale. Invitamos a Aurora Ramilo, que seguro que a coñecedes do CEIP de Leirado, unha persoa experta. Teño que entrar... Antes non fai falta. Vale. Ben, entonces, Aurora Ramilo deu unha formación moi importante que criterios seguir para a adquisición das lecturas dos fillos, das fillas, ¿no? Porque moitas veces vamos a comprar os libros sin un criterio. Pois o que aparece na primeira liña no supermercado, na librería. Entonces, Aurora deu unha formación fundamental sobre eses criterios que as familias agradeceron moito para escoller as lecturas para os seus fillos e fillas, non? E que nós, todos os que estamos aquí, estamos en bibliotecas escolares, sabemos moi ben, porque cando imos mercar os libros para a biblioteca, temos uns criterios moi claros, pero parece que se yo decimos nós, pois está pesada de tal. Pero o que pasa sempre, non? Ven unha persoa, unha profe, que foi, a verdad que foi unha experiencia maravillosa, non? Bueno, pediron outra de educación emocional e unha de educación emocional na mesma liña, foi unha petición das familias, e un tema que lle preocupa moito ás familias e que vai unhos meses solo se falaba desto, verdad? Uso e abuso das pantallas. Entón, tamén trouxemos unha persoa especialista neste tema e explicou o que é o uso, pero o que pode ser un bon uso pasar a un abuso, non? Se nos carga moitas veces os centros que temos Edisgal ou que queremos traballar a competencia digital, que non, pero despois ese tempo na casa, esas 5 ou 6 horas que poden estar xugando a Play ou estar co móvil, tacatán, e non xa que vemos, verdad, todos con 3 anos, dispositivos nos carritos xa de bebé, pois era para poñer as cousas no seu sitio, non no seu equilibrio. A verdad que resultou moi ben. Non sei como vou de tempo porque me enrollo como unha persiana. Vale. Ahora, formación para toda a familia. Isto a nós é o que máis isto é o mellor de todo. Porque ves as familias traballando en vivo e en directo. Pais, nais, fillos e fillas, desde 3 anos hasta 11, somos un cole de primaria. Todas as sinerxias que hai, as formas de falar, como traballan, é maravilloso. Entonces, o curso pasado tiñamos un proxecto de Escola Verde e Azul e fixemos un obradoiro de reciclaxe de roupa. Bueno, tiñamos unha community manager que está aquí, a súa mamá, unha compañeira que ahora está noutro cole e a ver se volve pronto, porque facía unhas publicacións de Instagram que estaban moi ben, e xa veredes o cambio de cando estaba ela a cando non está. Entonces, buscamos dúas persoas que se dedican a isto de reciclar roupa, ¿no? Entonces, houve unha parte de formación, de que explicaron, pois, ensinaron o deserto que hai en Perú, que está cheo de roupa, xa temos illas tamén de roupa por aí vagando. Entonces aproveitamos que tiñamos a máquina de coser e bueno, aparte os recursos económicos que dá o programa, pois compramos todos os materiais para ter estes obradoiros, non? Aparte de pagar a formación. Entonces viñeron avoas, avós, os nenos, os papás, aprendimos a facer fío, a coser, que fixeron unha bolsa para levar libros nunha mañá, nun sábado.
tiñamos telas preparadas, tiñamos todo preparado, ese é o traballo que facemos a coordinadora de familias e as profes, e o sábado, pois de 11 da mañá a 1 da mediodía, fixemos o obradoiro. E, bueno, pois o que vos dicía, pois é unha maravilla. Ben, o problema que podemos decir, que a veces podemos decir quen abre o cole, quen se fai responsable. Ben, o primeiro ano nos fixemos ese traballo de gañar confianza, establecer unhos vínculos cas familias. Entonces eu agora, se non podo ir un sábado pola mañá, doulle o contrasinal. Sabedes que os coles temos unha alarma, e na alarma tú podes decir á empresa que che faga un contrasinal para AMPA, un contrasinal para limpeza, un contrasinal para o conserxe, non? Pois nós temos un contrasinal para AMPA, pois tranquilamente as familias irían, prepararían todo e terían, o sea, a nós gustanos ir, porque tamén facemos un traballo de observación, ves moitas cousas, colles moitos datos, bueno, faz 1000 tutorías nunha hora, que tamén che facilita despois moito o traballo, apagas moitos lumes antes de que empecen, porque xeneras esa confianza, entenden por que facemos as cousas. Entonces, ahora xa temos un grupo de familias que, vamos, poden ir ao cole e fanse responsables totalmente. Ben, un obradoiro que fixemos desde a nosa perspectiva tamén é a arte de contar contos. No. É que estou tan nerviosa que se me vai a man. É moito de agradecer, é a primeira vez que presentan experiencia, e ben sabemos o que é isto. Eu intento tranquilizaros, do que están contando non sabe ninguén máis que elas, porque é seu, pero bueno. Pero é que me tembla tanto a man que lle dou 3 veces e salto de... Vale, arte de contar contos. Ou se lle das ti, que o mellor... Vale, despois doulle eu. Vale. Ben, aquí nós desde centro chamamos a Bea Campos, que seguro que a coñecedes tamén. Bea Campos é actriz, conta contos, pensamos... bueno, se unha das actividades do programa vai ser contar contos, vamos a ensinarlle tamén ás familias a importancia de como dramatizar, a linguaxe corporal, todo o que conleva contar un conto, que non é ler un conto. E este obradoiro foi para toda a familia, nais, pais, nenos e nenas. E, bueno, foi un espectáculo, porque, claro, ela primeiro díxonos con varios exemplos, e despois, como veredes agora, dividiunos por grupos e vías ao papá e a mamá con outro neno que non era seu fillo facendo unha dramatización dunha cousa moi louca que se lle ocurría a Bea. E tamén foi unha maravilla. Que me dixeron as familias? Pois que se sentían máis seguras para despois elas, porque as familias a veces non se atreven a contar contos. E despois desta formación de Bea Campos, especialistas en contacontos. E xa temos aí moitas familias que de seguido contan contos. Volvemos a... Gracias. Vale. Outra foi como se escribe un libro, non? Tamén enfocada desde o noso punto de vista, chamamos a unha escritora, bueno, non é aínda moi coñecida, ademais é doctora, escribiu un libro sobre a pandemia, non? O que viviron os sanitarios durante a pandemia. Contou o proceso de escritura, que foi moi importante, non? Como se pasa de ter unha idea a leválo a término, que todos sabemos que é moi difícil. E, bueno, foi tamén moi interesante. Despois, obradoiro de... Obradoiro de stop motion, aproveitando os recursos que temos na biblioteca,
fixemos con Feliceta Gualtieri, unha persoa que se dedica a facer stop motion, pois, cas familias. Pois este é un exemplo de como facer. Estuvemos tamén toda a mañá. E isto, claro, aos nenos e as nenas lles encantou, porque no cole a veces non hai oportunidade para disfrutar tanto destes recursos. Outro obradoiro foi de facer con circuitos brandos xogos, ao mesmo tempo fixeron libros ca técnica esta de pop-up, non? Entonces tamén, pois vedes as familias como traballan, pois están sentados ao lado, a avoa, pois aí estaba a avoa de camino, están xuntos, están traballando xuntos. E outra, porque xa me vou de tempo, quería, a ver, aprender a ler obxetos, creación de libros obxeto. Aquí chamamos a Pablo Otero, que seguro que tamén o coñecedes moito. Entonces, era darlle outra visión á creación de un libro arte, non? Un libro obxeto con material de refugallo. Pois aquí vemos, non? Nos tivemos que preparar previamente todos os materiais e el ensinoulle ás familias como facer un libro obxeto, como facer arte. Pois tiñan os típicos libros que temos de expurgo que non sabemos que facer con eles, verdad? Pois un obradoiro, pois un nome tan chulo como este, e xa pareces que non estás facendo nada malo. Entonces dices, bueno, pois o expurgo pasan a ser libros de arte, libros obxeto, arte obxeto. Sí, bueno. E despois outro, fixemos un moi simpático, este sí que partiu dunha preocupación que teñen as familias. Primeiros auxilios RCP. O sea, nós a veces, verdad, que vivimos noutro... E as familias... Isto sabedes que funciona, a sociedade funcionamos por temas de... Si pasa algo nun centro, que un neno ten un problema, que lle deu un tal, e, ai, Dios mío, non sabíamos que facer, ou nun campo de fútbol, verdad? Pois nada, preocúpavos o RCP, facemos un obradoiro de RCP. E a quen chamamos? A escritora, que era médica, que xa é da familia e este ano vai volver. Pedimos yo, colabora con unha ONG que é Escola e Corazón, fixemos un obradoiro de como facer unha RCP ou a maniobra do atragantamento. Ben, despois outro tipo de... No, anterior. Obradoiros para toda a familia. Mirade, isto... Vamos mal de tempo, sí. Bueno, ben, entonces, este tipo de obradoiros, o título xa o dice todo, non? Son obradoiros nos que as familias sencillamente disfrutan, gozan, usan os recursos que temos na biblioteca e gozan do espazo da biblioteca. Xuntos, é dicir, non teñen que facer os obradoiros no pabellón, non? Sino que o fan na biblioteca. E que ocorre? Sempre temos, bueno, nos no cole participamos en voluntariado de biblioteca, Radio na Biblio, bueno, como todos vos, en todos os programas, non? Entonces, que ocorre? Sempre hai préstamo. Sempre ves como os nenos están un rato no obradoiro, fan o que tal, pero vanse os libros. E nós o que facemos é sacar libros previamente. Si todos temos libros nas bibliotecas de como facer con papel de seda, non sei que, como facer con pinzas, como facer, verdad? E aí están, muertos de risa. Entonces nos sacámolos. Damoslle visibilidade sempre aos libros que teñen que ver co obradoiro que imos facer. E ves que os nenos os levan para casa, as familias os levan para casa. Quen fai o préstamo? Pois como temos voluntariado, son de quinto e sexto, e sempre van os obradoiros, algún vai, xa fan eles o préstamo. Entonces, obradoiro de adornos de Nadal, xa vos vou a meter a canción para que non olvidedes no que queda de aquí a típica. Bueno, creo que sale sin sonido. Bueno, pues millor casi, porque é a de María Carey. Entonces, vedes que é unha locura. Estos obradoiros organízaos as familias. E eu no primeiro dixen, mi madriña, o que pasará aí? Pois non.
Por estacións, como facemos ahora os que innovamos. Estación 1, estación 2, estación 3, estación 4. Unha cousa que preocupaba o profesorado era, pero é que os nenos teñen que vir acompañados dun adulto, e a eles tamén lles preocupa. Eles non deixan os seus fillos solos en calquera lugar. Sempre van acompañando os seus fillos. E se unha familia non pode, entregan un papel no que dice autorizo a tal. O das imaxes que tamén nós estamos obsesionados, as familias tamén. Todos os que van aos obradoiros firman un papel. Nós xa temos unos papéis á entrada e firman que autorizan a que... É dicir, as familias tamén están preocupadas polo mesmo ca nós. Entonces, bueno, isto non o vou explicar. Obradoiro de Entroido, obradoiro de Pascua, no meu cole celebrase moito a Pascua. Creación de polinizadores, era un proxecto que había no cole, un papá que traballa en Citroën e fai coches, pois igual que che fai un coche, faiche un polinizador con 3 pinzas e uns alambres. Que iso tamén é moi importante, é unha oportunidade este programa, porque acabas coñecendo a todas as familias e as familias acércanse e dicenche, pois mira, eu sei facer isto, eu sei facer outro, e quítanche moito traballo de diante. Obradoiro de aromáticas, bueno, e o típico obradoiro de Samaín. Despois os contacontos. Aquí trouxen estes exemplos, pero, bueno, explícovos, o noso primeiro contos foi a inauguración. Despois temos un contacontos de benvida para todas as familias. Outra cousa que é moi importante é que nos abrimos as actividades a familias que incluso non sexan do cole. E iso trouxonos matrícula este ano. Porque decíanos, oye, podo invitar a unha familia que... Sí, por suposto, firman todo o que hai que firmar e veñen os obradoiros. Pois... quedáronse xa matriculados, porque despois facemos a captación, non? Non é do cole 3 anos, e se xa ves un carrito que teñen un de 3 e un viñendo, xa chamámoslle familia Golden, o sea, isto é para aquí. Bueno, temáticas, pois aquí vedes que as familias, despois da formación de Bea Campos, deron un salto. Entonces organizan contacontos non o tuntún, sino con temas. Contacontos de emocións, contacontos para agudizar os sentidos, contacontos de sensibilidade, contacontos con linguaxe de signos. É dicir, elas mismas, se lle ofrecemos calidade e formación, dicen, pois mira, vamos a ver que escollo para o contacontos. Fálano, incluso xa temos dúos de contacontos que non son parellas, sino que se forman parellas artísticas. Visibilidade e difusión. A difusión do programa de lectura de familias faise desde a dirección do centro mediante mensaxes a toda a comunidade escolar con avalar. A coordinadora de familias e AMPA utilizan os grupos de WhatsApp xa que teñen grupos de difusión en infantil e primaria, e desde a biblioteca demos difusión na conta de Instagram. Avaliación. Que indicadores temos? Número de asistentes. Ben, isto, se ides comezar, non vos desanimedes, porque o mellor hai un taller ou unha formación que veñen 3, pero a seguinte veñen 5, e a seguinte 10, e despois pasan a ser 30, 40... E aínda que non veñan, os grupos de WhatsApp, que sabemos que falamos nos grupos de WhatsApp e decimos cousas, as familias contan de que foi, como está. Entonces, estamos xa nun entorno moi seguro, de moita confianza. Non dicen, que farán aí o sábado pola mañá? Relación, bueno, que tamén tanteamos os recursos utilizados en cada obradoiro, a relación e evidencias de materiais creados e enquisas as familias trimestrais. Eu aquí fixen a que hai que facer de bibliotecas escolares, están aí os resultados, pero desde WhatsApp as familias son as que fan, Begoña, que é a coordinadora,
é a que fai as enquisas de WhatsApp. Ela constantemente pregunta temas de interés, que vos pareceu esta formación? Entonces, esa información, que é o que falamos nos ás 9:30 os mércores, é o que vamos collendo para seguir avanzando. Propostas de mellora. Claro, fixemos como un pozo, pero nos temos unha fixación que é que o programa é lectura e familias, non? Nos cargamos as tintas nas familias para ahora empezar pum, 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 aínda que desde o principio estuvemos coa lectura e a escritura, vamos a ir dándolle máis peso cada vez á lectura e á escritura, tal como dice o programa. Entonces, vamos a organizar actividades máis concretas sobre mediación lectora, fomento da lectura, creación escrita en diferentes soportes e variedade de tipoloxías. Xa estamos preparados para iso. Organizar o Club de Lectura de Familias, que non o damos organizado porque é complicado para as familias, son nenos pequenos, o mellor se fóramos dun instituto, pero andan todos a correr. Facer unha avaliación máis sistemática. Bueno, isto é o que fixemos. Pero, bueno, pouco a pouco. Genial, Isabel. Moi apresurado porque hai moito a contar. Decirvos que estas presentacións van a estar disponibles. Podedes visitar os enlaces que hoxe non dou tempo a abrir. E ora xa pasamos... Espera, sí. Pasamos a palabra xa para a Escola Infantil de Barrio Novo. Bueno, pois, bo día. Aquí estamos representando, moitas gracias á Asesoría de Bibliotecas Escolares por contar connosco para presentar a experiencia dentro da nosa escola. Acabamos de descubrir que temos aí unha escola, un CEIP irmán case con moitos puntos en común connosco, así que gusto poder escoitar todo o vosso traballo. E nada, eu vou empezar un pouquiño a contarvos cal é o contexto da nosa escola para que entendades que Lectura e Familias foi como unha peza que encaixou perfectamente no noso traballo, vale? Que foi así un momento de decir, coñecimos o programa e encaixa perfectamente co que creemos que precisamos no centro. Nós somos unha escola de educación infantil dentro da área metropolitana de Coruña, en Arteixo. Somos de 3 unidades, vale? E temos unha ratio bastante asumible, de entre 15 a 16 nenos, subindo, captando, tamén facendo un traballo de captación. Estamos subindo moita matrícula, cousa que é moi importante. E, bueno, somos unha escola que tamén é importante poñer que temos un claustro definitivo, o que importa moito na continuidade e implicación do profesorado nos programas nos que participamos. A nosa metodoloxía de traballo tamén un pilar importante dentro dese contexto. Traballamos por proxectos documentais integrados e que parten da biblioteca escolar, vale? Nos levamos moitos anos traballando en moitos programas de bibliotecas escolares, como me imagino que moitos de vos que estades aquí presentes. Somos Centro Plame desde a convocatoria do ano 2011, Centro de Biblioteca Creativa desde o ano 2016. Contamos tamén participamos no Plan LIA, vale? Bueno, todo isto foi vertebrado a través da biblioteca escolar e a nosa metodoloxía de traballo, vale? Todos os documentos oficiais do centro recollen que a nosa metodoloxía é un traballo por proxectos e que todo o profesorado que traballe no centro ten que seguir dita metodoloxía, cousa que tamén creemos que é moi importante porque damos continuidade a todo o traballo e valor ao mesmo. E nada, chegou Lectura e Familias, encaixou perfectamente co todo o que levábamos feito. Nós temos 2 espacios relacionados coa biblioteca escolar, un deles chamase a BiblioBN, que é o que vedes agora mesmo en imaxes, que foi reformada fai pouquiño, e onde están todos os fondos bibliográficos relacionados con
música, sorpresa, que nos lean os maiores, temos un espacio non só de contos con música, senón con instrumentos musicais, tendo presente a linguaxe musical tamén nese espacio da biblioteca, e despois contamos con outro espazo que se chama o Espazo Fedelleiro, que foi aberto gracias á participación do Plan LIA, onde se atopa outro tipos de material relacionado coa biblioteca escolar, o espacio maker, vale, que podemos chamar, pero ademais de robótica, impresión 3D, un estudio croma que podedes ver nesa imaxe, tamén temos material de xogo non estruturado, material de lógica matemática, os fondos do mundo que nos rodean están ali, os fondos tamén que teñen que ver inglés, especialidades, xogos relacionados en inglés. Bueno, temos os dous espazos que van a ser moi vitais dentro do día a día da nosa escola. Vale? O punto de partida é moi parecido ao que comentou a compañeira Isabel. Vale? Nós temos claro que un dos pilares fundamentales da escola son as familias, precisamos que se impliquen no centro, e para que se impliquen intentamos que sexa desde o minuto cero, desde a xornada de portas abertas, onde intentamos presentar ao centro, as familias, todo o traballo que se realiza no centro. No período de adaptación creemos que é importante que estén dentro do centro, vale? Que inicien a súa andadura na escola, estando dentro, implicándose, vale? Eso quere decir dentro do período de adaptación, dentro da aula. Non somos conscientes de que ás veces pode haber algún conflito, pero creemos que o sentimento de pertenza das familias, se inicias desde ese momento de primeiro contacto, pois é moi diferente. Participación en encontros e en contos, o que decía antes Isabel, as familias entran na biblioteca no horario lectivo, pero tamén entran pois prestándonos a súa información, a súa formación sobre cousas que estamos traballando no centro, vale? Festas, conmemoracións, tamén nos gusta moito a festa e tamén ten que estar presentes. Bueno, era un traballo que xa se estaba realizando no centro, xa tiñamos a apertura da biblioteca ás familias todos os luns pola tarde, vale? Establecido dentro da organización do equipo de biblioteca escolar. Había unhas quendas establecidas, vale? As mestras tiñamos unha quenda de garda cada X tempo. Se somos 7 mestras, pois tocanos máis ou menos cada mes e medio esa garda de biblioteca de 4 a 5, vale? Que é impepinable, esa non se pode saltar. Que eso tamén é moi importante, vale? Que todo o profesorado, todas as mestras que están no centro se impliquen e teñan conciencia da importancia de seguir esta orden, pois pon moito. Despois tamén unha napa, vale? Levamos a cabo desde... vale, sí, isto sí, é verdade. Saltámonos o proxecto colaborativo de reforma do patio, que tamén foi como un punto moi importante, eu creo que tamén ten que estar aquí presente, porque as familias colaboraron na transformación do espacio escolar, e eu creo que tamén unha pata a que ese sentimento de pertenza dentro da comunidade educativa sexa máis forte, vale? É a NAPA, onde intentamos dar respostas aos intereses que falaban antes, de inquedanzas de crianza, intereses, uso de pantallas, vale? Foron charlas temáticas, nós estamos así, marcadas nesa NAPA. Despois, lectura familias, chegou como unha peza, un puzzle, que quedaba así un pouquiño por dar orde a ese traballo que xa estábamos realizando no centro, pero que, que se opós sobre uns obxectivos marcados, uns recursos que nos axudan desde asesorías, unha temporalización, vale? Que axudan moito a que ese traballo se organice e se leve a cabo pois máis cómodamente. Para eso, todo o profesorado forma parte do equipo directivo... do equipo de biblioteca escolar, case sí, pero porque somos moi pequeniños, todas somos así coordinadoras e mandamos moito. Pero forma parte da biblioteca escolar, eso quere decir que todo o mundo asume moito traballo dentro da biblioteca. Nós temos unhas quendas que, ademais de asumir actividades sistemáticas, no centro levamos a cabo actividades sistemáticas semanais, unha delas é a martes Poesía Express, vale? Todos os martes nos reunimos na nosa biblioteca escolar, no espacio Fedelleiro, para presentar ao alumnado propostas que teñen que ver con poesías, vale? Diversas, visuais, contos rimados, de moita variedade, vale? E isto asume, cada mestra ten que facelo tamén, pois eso, mes e medio. Todas as semanas tócache o pa completo. Martes, Poesía Express, lectura familias pola tarde os luns, e despois os venres en curtas, vale? Un proxecto audiovisual, unha curta, que creemos que lle pode apartar algo os nenos. E que nos reunimos, agora mesmo estamos así intentando volver a organizar, pero nos reunimos todos na biblioteca e disfrutamos todo o alumnado dese momento, vale? Eso quere decir que nada, que todos sabemos cando nos toca levar a cabo ese traballo de lectura familias, tardes en biblio coas familias, vale? E despois, non, que nos quedan dos cosas aí.
É importante tamén que ter en conta que isto era para poñer en valor e dinamizar os fondos e recursos que tiñamos no centro, vale? Nos contábamos con moito traballo e moitos fondos, pero creíamos que as familias tiñan que ser coñecedores dos mesmos e que isto era, pois, Lectura Familias era un punto de encontro pois perfecto para facer este traballo. Poñer en valor os procesos que se estaban realizando no centro, ensinando ás familias o que se fai no horario lectivo todas as tardes os luns, tamén creíamos que pois era a nosa oportunidade perfecta. E despois os intereses das familias tamén están presentes a través das enquisas do que falamos antes e a través do plan de formación permanente do profesorado da Escola de Nais e Pais. E agora xa vos pasar así a palabra con Lara, que é unha mestra, e que os vai a contar un poquinho as propostas que levamos a cabo. Igual se escoita ben. Bueno, as propostas están calendarizadas, cada mestra decide individualmente que quere facer, temos en conta as habilidades de cada unha de nós, pois a que lle gusta máis a robótica ou as novas tecnoloxías, pois adoita a facer propostas relacionadas con esas temáticas. Tamén dinamizamos as especialidades, somos centro plurilingüe, polo tanto a mestra de inglés, cando lle toca ese luns de familias, pois dinamiza os recursos en inglés, ou fai un contacontos en inglés para trasladar pois o vocabulario que se está traballando, as unidades didácticas, bueno, relacionado tamén co proxecto. Pode elexirse o fai na biblioteca ou no espazo fedelleiro en función dos materiais que vai a dinamizar. Faise tamén unha selección previa de fondos, pois se facemos un obradoiro de música ou cantado, pois collemos os recursos que temos de música e pois tamén dinamizamos e logo levan sempre en préstamo tamén. Poden levar en préstamo tanto os fondos bibliográficos como os materiais de xogo do espazo fedelleiro. Elixen a temática, elixen o espazo e según os intereses do profesorado. Facemos tamén moito incapé en retomar actividades que se fan en horario de mañá para repetilas pola tarde, pois para facer ese vínculo de que as familias saiban o que se estaba facendo na aula. Así, pois, bueno, o proceso de ensino-aprendizaxe ten ese vínculo, as familias pois entenden por que facemos as cousas, bueno, esa conexión que tamén falaba a compañeira, vale? Normalmente iniciase cun contacontos, ese contaconto dá pé a un pequeno obradoiro con materiais máis manipulativos, non olvidamos que só temos educación infantil, entón, bueno, o xogo ten que estar presente, dinamizamos tanto textos narrativos como poesía, esas poesías express dos martes, ás veces iníciase o luz pola tarde, prepárase primeiro para as familias e logo repítese para o resto do alumnado, porque é verdad que aínda que a participación das familias é elevada, non todas as familias acuden os uns pola tarde. Entón, bueno, pois que as familias tamén sepan que damos valor a tanto a narrativa como a poesía, como ao teatro. Hai actividades que simplemente é repetilas. Entón, bueno, aínda que hai unha organización previa, moitas veces o que facemos é o traballo que xa está feito trasladado ás familias. Cando consideramos que ten un carácter educativo que creemos que ten que chegar, repetímolas. Aproveitamos os luns pola tarde tamén para facer elaboración audiovisuais, xa que temos o recuncho do croma, casi todos os trimestres, ou mínimo 2, polo Nadal, fin de curso, ou relacionado co proxecto, facemos unha produción audiovisual na que participan as familias. Entón, desde que temos lectura de familias, en vez de abrir a porta un pouquiño antes e que as familias entraran a primeira hora, pois xa empezamos o luns pola tarde. Facemos cromas, vídeos divulgativos, por datas especiais como o Día da Paz, pois facemos vídeos, unha panxoliña en lingua de signos fixemos o ano pasado. Os luns pola tarde tamén teñen cabida para a AMPA, temos tamén unha AMPA que non forma parte de todas as familias, que, bueno, pois é un obxectivo aí a cumprir. Non depende de nós. Non, claro, pero bueno, que está ben saber que hai centros que sí que o conseguides, así que está perfecto. Entón, as familias xa están levando a cabo tamén propostas que se levan a cabo nesa hora de 4 a 5 e que incluso, mentres nos estamos en xuntanzas, elas siguen de 5 a 6 utilizando ese o espazo. E despois tamén levamos a cabo contratacións cos presupostos do plan, pois xa con expertos. Entón, ahora se queredes vemos vemos algunha, e bueno, xa que este ano pois esta xornada está dedicada ao teatro, tendo en conta o título de Paula Carballeira, o teatro máis parecido á vida, bueno, sabemos que o xogo simbólico é superimportante na educación infantil e o xogo simbólico pois, é facer como, xogar a que somos outras persoas, entón, bueno, creo que está moi vinculada tamén a temática do teatro, a como se dinamizan esas tardes de biblioteca, tanto na aula, nos recunchos, como nas sesións de tarde. Entón, xusto as dúas primeiras propostas que temos, pois son, nada, unha poesía express,
elaborada con teatro de sombras, e que despois os nenos fixeron pois un obradoiro de origami coas familias e xogaron tamén elas co seu paxariño, experiencias manipulativas, a luz, as sombras. A segunda proposta pois foi nada, unha ronda de contos que se contan e que se cantan, pero que tamén se poden representar. E coa colección do Berce a Lúa, pois fixemos era un conto en 360, íbamos rotando e había... E, bueno, un deles con paxariña de papel, pois tamén fomos paxariños, paxariñas, xogamos a preparar a mesa. Bueno, que ao final sempre hai un conto que dá unha proposta un pouco máis que invite ao xogo. Pois, por exemplo, aquí temos a Raquel, que ela encantaballe tamén a arte, porque pois revisando as imaxes sempre facía moitas, tiraba moito de autores artísticos e, por exemplo, pois trasladou ás familias todos os materiais que temos no Fedelleiro de Hervé Toulet, que temos os xogos, os contos, pois fixo un obradoiro superchulo e supervisual coas cores representativas de Hervé Toulet, que todos podemos saber. Mondrian á esquerda e Hervé Toulet á dereita, sí, teño en conta. Raquel tiraba moito da arte. O mellor non facía tanto un contacontos en sí, pero entón dinamizábamos os materiais e logo os levaban en préstamo. E logo moitas familias, pois recordábamos que, claro, hai moitos materiais que non coñecen. Ao final, pois... os xoguetes que ao mellor que teñen acceso, pois pola casuística social do noso centro, pois non coñecen estes recursos. Entón moitos din, pois que ben, pois mira que posibilidades, pois ahora vai vir o cumple, pois voulle comprar algo así, ou chega o Nadal, e teñen outras opcións para agasallar na casa. Vale, logo temos encontros, que tamén un pouco que falaba. Veñen expertos, familias expertas, neste caso é unha exfamilia, isto foi toda unha proposta que tamén van xurdindo así cousas. No noso centro temos un poeta, que é o presidente da AMPA e que ten o seu segundo fillo no centro, e que é un enamorado da súa terra, que é Pastoriza, nós estamos en Pastoriza. El escribiu unha poesía, a súa vila, a Pastoriza, e que Ana Edreira musicalizou. Entón, cando chegou ás letras galegas do ano pasado, dixemos, os nenos estaban super metidos con Pastoriza, a letra da canción, os lugares que hai, e fixemos, o Día das Letras Galegas, tínhamos que xuntar aquí o que fixo a letra, coa que fixo a música, e cantamos todos que viva Pastoriza. Que non o poñemos porque é casi como María Carey. Sí, pero o que levamos a cabo é que son dúas persoas que ven en Pastoriza, ademais ela tivo o seu fillo dúas promocións atrás, creo, é unha exfamilia do centro, e de repente as familias teñan un lugar de pertenza, toda Pastoriza soubo que había unha canción que falaba do seu pueblo, e este ano retomaron as festas de Pastoriza e foi Ana Edreira a cantar nas festas de Pastoriza. Pois todos os nenos de Barrio Novo sabían a canción, entón, eso, que ao final é un vínculo, é que todo ten valor, e eso. Máis cousas. Eso, biblioteca e espazo maker. Pois de todo o plan de biblioteca creativa temos un montón de recursos que tamén temos que dinamizar. Entón aquí o que fixéramos foi un obradoiro de electrónica que formara parte durante un mes no espazo Fedelleiro. Entón ese obradoiro non se desmonta. Que veñan as familias, que vexan os materiais, fixéramos un piano co make-make e unha proposta con plastilina conductora. Estas dúas propostas, a de dereita é coa máquina de corte, coa Cricut, que tamén se fixeran uns títeres para despois representar un conto, veñen tamén da man de unha enquisa relacionado co plan digital. Por iso que ao final lectura de familias era algo que xa facíamos. Pois no plan digital temos en conta as inquedanzas das familias se queren formar. Pois o mellor lectura de familias é como que abraza todo eso e está como un puzzle que xa está encaixado. Pois non sabían o que era o make-make, o sea, a electrónica, non sabían o que era a máquina de corte, moitos teñen moito interese pola impresora 3D, non saben usala, pois ese nos pola tarde ensinamos de como se fai. Entón, ese valor educativo a todo o que facemos na aula, que sí, que en infantil vimos a aprender xogando, pero nese xogo aprendemos moitas cousas e traballamos moitos conceptos. Este é un obradoiro dunha creación audiovisual. Na esquerda fixéramos un vídeo polo Día da Paz, Pegadas da Paz. Temos moita multiculturalidade no noso centro, temos familias procedentes de Senegal, de Mauritania, moito latino, entón o que fixemos foi dinamizar tamén palabras pola paz en varios idiomas, varias linguas. Gravámoslo nunha xornada e despois diseñamos unhas pezas 3D, símbolos que representen amor, corazóns, o símbolo da paz. Entón as familias diseñaron os símbolos e logo imprimímolos na impresora 3D. Outros materiais tamén, o mellor máis tamén manipulativos, de xogar con luz ou sombra, o retroproxector, que é unha peza aí histórica xa, pero que dá moitas posibilidades
na nosa etapa. De aí fixéramos tamén unha representación dun conto, 4 esquinitas, fixera a tía ademais, e despois eso, sacáramos xogos tamén, bueno, xogos xeométricos e xogando un pouco coas cores, coas formas xeométricas. Bueno, dinamizamos eso, as especialidades, pois os profes que teñen habilidades, pois aproveitámolas. Aí temos a Juan, que estivo ano pasado con nós, e todos os seus contacontos había guitarra. Entón, bueno, pois representábamos contos, cancións varias, e despois con outra vez máis fixemos pois eso, monicreques, títeres, para poder representar o conto. Os profes de inglés tamén fan. É verdad que cando acabamos a presentación dixemos non hai ningunha de inglés, pero había tamén, estaban. Está todo no blog. As conmemoracións ou datas sinaladas que consideramos que tamén teñen que chegar ás familias, tamén as aproveitamos os luns pola tarde, porque é verdade que, aínda que facemos festas como o magosto, pois o Nadal, fin de curso, pois non todas as conmemoracións veñen as familias en horario escolar. Entonces, pola tarde, pois na esquerda fixose un obradoiro de adornos de refugallo polo Nadal, e a imaxe da dereita foi polo Día dos Bosques, porque o ano pasado estábamos inversos no proxecto de Perigo Natureza, co tema da reforma do patio, entón, bueno, traballamos moito o tema da natureza, conmemoramos o Día dos Bosques, e a partir da lectura, pois elaboraron, bueno, estabas ti ese día, ademais, era unha proposta túa. Collimos as pezas lupo, e elaborouse un bosque, non? o seu propio bosque por parte do alumnado. Sí. E despois temos o presuposto das contratacións. Claro, o primeiro ano é verdad que pois, o presuposto máis elevado e hai moitas máis dinámicas, entón, bueno, pois decidimos que queremos, que consideramos que poden chegar ás familias. Entón, bueno, unha das primeiras propostas polo Día da Narración Oral, quixemos dinamizar a poesía. Temos eses martes, temos esa píldora relacionada coa poesía, que pois, ao final é un xénero que mellor queda un pouco máis olvidado nas lecturas adultas, entón, bueno, pois desde pequeniños relacionamos moito a poesía coa música en educación infantil, entón, bueno, dimos así como ese protagonismo, e veu Chus Álvarez, e nada, isto foi en horario, en xornada de mañá, e aínda así, bueno, houve dúas quendas en función das idades, e viñeron bastantes familias. Entón, bueno, tivemos eso, unha para a poesía, outra con Sonia Hermida, fixéramos pola tarde un obradoiro tamén que traballaba a lóxica matemática, todos os contos relacionados cos números, como dinamizar o tema dos números. A da dereita colouse, vale? Ven despois que está repetida. Temos aquí a Paula Carballeira, que tivemos a honra tamén de que viñera a facer un obradoiro. Este dividímolo, primeiro viñeron as familias, e Paula explicou un pouco pois, eses puntos importantes para narrar, que non se perda esa cultura da tradición oral, de xeración en xeración. Entón, primeiro un encontro coas familias, e despois uníronse os nenos e as nenas, e fixo unha sesión de narración oral. Mentres as familias estaban no espazo fedelleiro, non pasa nada, os nenos xa están no centro. Entón, claro, aí pois, o resto de profes facemos esas quendas e quedamos noutro espazo cos nenos, mentres as familias teñen esa primeira sesión para despois xuntarnos. Entón, bueno, que o traballo en equipo para eso tamén necesitamos todos os recursos. Isto é Migallas Teatro, que tamén pois, traballáramos un montón de cancións do seu libro, pois coa secuencia, fixemos unha secuencia coa canción de Pan de Millo, polo outono, traballáramos o contacontos da Unha vella tiña un can, bueno, un montón de cancións que xa coñecíamos do grupo, entón tamén foi unha das propostas. As familias foron dese curso, dixeron que de todas as que leváramos, que fora a mellor, porque, bueno... A parte lúdica, ao final, claro. Eso, que queremos compartir non só obradoiros de poñer recursos, senón que tamén que las sexan partícipes da parte lúdica do que é unha biblioteca, que gocen e xoguen cos nenos. Migallas, pois é... Claro, Migallas dinamiza a nenos, a maiores, o sea, se non tuvese esa oportunidade, ide un concerto de Migallas. E logo tamén, con eses recursos económicos, o ano pasado, para poñer peche o proxecto de Perigo Natureza, traballáramos o libro de C. Orquestra Fantasma a Boar, e, bueno, pechamos cunha romería, fixemos a festa de fin de curso, foi, e, bueno, tamén, outra boa festa aí. Bueno, que eso, que ao final, a vida escolar ten os seus objetivos, os seus contidos, pero esta parte de vivenciar e de presenciar en directo, pois todo o que se fai nas aulas, trasladada pola tarde, pois fai no posible este proxecto, vaya. E despois, bueno, unha mención especial á AMPA, que non estea todas as familias, temos unha AMPA super implicada, moi dinámica, comprometida, colaborativa. Grazas ao presidente da AMPA, pois, o proxecto do patio escolar, o sea, a AMPA foi unha peza clave, porque foi o que fixo os contactos.
Pedimos colaboración e sempre están dispostos a todo. O noso comedor escolar está feito gracias a AMPA. Entón, bueno, que as familias tamén é eso. Nada, como peche xa como unha autoavaliación, antes, previo á lectura de familias, ainda que abríamos a biblioteca de 4 a 5, é verdade que había participación, pero non era tan abundante. Consideramos que desde que hai unha proposta, desde que as familias van e saben que vai haber algo, participan de maior agrado que non para simplemente un espazo de consulta, un espazo de préstamo. Entón, bueno, dinamizar todos eses recursos desde o centro, ademais de que hai moito tempo de tutoría, porque hai un contacontos e logo un tempo de xogo e de préstamo, pois eso, dinamizou máis a vida. Para min, a clave de lectura de familias é ter claro de que as familias teñen que formar parte da escola. Quer dizer, se non se cree neso, pois eu creo que o traballo pode estar levado a cabo, pero bueno, a clave é eso, que as familias forman parte dos nenos e sen elas o proceso quedaría un pouco coxo. Non sei que decir algo máis. Como punto de reflexionar, cando iniciamos un pouco o programa de lectura de familias, as temáticas, as enapas e todo, iban un pouco dirixidas de necesidades que nós creíamos que as familias podían ter a nivel de crianza. Pois pantallas, disciplina positiva, tocamos todos os palos. E a verdade é que vemos que eso, pois, ás veces non cala tanto. Cando abrimos un pouco máis a biblioteca ao carácter lúdico, ao xogo, ao desfrute, ao goce dos diferentes linguaxes, a música, o teatro, a poesía, vemos que teñen outra asistencia, teñen outra actitude fronte a esa participación. Por exemplo, ahora, o tema que nós sempre poñemos como proposta de mellora é mellorar o préstamo adulto, porque nós contamos con préstamo para pais, nais, para mestras, pero creemos que lle estamos intentando meter outra vez en calzador propostas que nos queremos. O mellor temos que facer unha enquisa e preguntar que ficción gustaría a familia para poder ternos na biblioteca. O mellor é que tamén ter cómics e ter outros fondos. Bueno, creemos que o mellor hai que camiñar tamén no noso centro a eso, a reflexionar sobre esas cousas. Sí. Nada, moitas gracias pola vosa atención.